socialistas, tal como adiantamos na comisión na que examinamos este punto, tampouco imos apoiar esta proposta, principalmente entendendo que este grupo non vai ser o salvavidas de ningún goberno que leva dende o ano 2011 gobernando sen presentar uns orzamentos. Creo que lle levamos recalcando principalmente nos últimos 2 anos que ten que vostede presentar os orzamentos a este pleno, que son necesarios, e vostedes se miraron para outro lado. Agora que lle apretan un pouco as tuercas e que mira que ten que empezar a facer frente aos préstamos, ora vostede pide que os que estamos aquí, o grupo da oposición, que saquemos as castañas do lume. E creo que o único que ten que sacar as castañas do lume son vostedes mesmos presentando uns orzamentos a este pleno, uns orzamentos creíbles, uns orzamentos cadrados, e deste xeito poder facer frente ao pago destas partidas. Pero tamén me gustaría resaltar que os veciños deben saber que este alcalde, este goberno, prefire facer frente á débeda quitando os cartos de partidas como arranxos ou melloras de camiños públicos, conservación e reparación de inmobles ou incluso do patroado de Iramar. Entón, é un pouco salientable que se para o Partido Popular os camiños públicos están todos avanzados, os inmobles deste concello están todos arreglados, como poder quitar presuposto desas partidas e cederas por pago dunha débeda. Creo que tuveron desde o ano 2012 que se aprobou o préstamo tempo máis que suficiente para incluir no orzamento a partida destinada a facer frente. Entón, por estas razóns, o Partido Socialista non vai aprobar nin esta ni ninguna modificación de crédito que se traia a este pleno.